Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Eso de boas tardes no día de hoxe casi é unha utopía, pero bueno, vamos a metelo como deses desexos do Nadal, e cando pulsemos este botón daremos comezo a esta das épocas máis bonitas do ano. Estamos no día 5 de decembro, e precisamente sobre esta hora, dentro dun mes, no ano xa 2026, cando arranquemos ese ano 2026, cando disfrutemos de con xente que queremos, cos amigos, coa familia, pois faremos que neste momento pois estén os Reis Magos, e que non sexa un día como hoxe, senón en vez de vir en camelo terán que vir en canoa. Por lo tanto, o que pido así para arrancar este evento é darlle un aplauso moi grande a estes artistas que son os auténticos protagonistas deste acto de encendido deste 2025. Ademais, contamos tamén con Alex. Hola, Alex, que é o gran experto neste encendido que foi o protagonista do ano 2024. Por tanto, damos ese aplauso caloroso. E agora vos presento, porque temos a Aurora, temos a Paula, temos a Suso e temos a Cata. E aquí a chica máis grande que temos aquí chamase Paula, e é porque todos eles pertencen a unha asociación que seguro que todos vos coñecedes, que se chama Asanó, e ten un fin moi especial, e eu voulle pasar o micrófono para poñeros un pouco en contexto de que consiste os fins desta asociación. Moitas gracias por convidarnos e moitas gracias por contar coa Asociación Asanó este ano para un encendido de luces. Gracias a vos los 4 e gracias a vosas familias e gracias a todos os presentes que estades aquí, ao Concello, por suposto. Nada, a Asanó naceu, vanme axudar moito mellor, Cata seguro que va axudar mellor, portavoz, axúdase. Nacemos hai 12 anos, non? Como nacemos? Como unha asociación de papás e mamás que vían que no sistema sanitario pois non estaba todo coberto satisfactoriamente, entonces intentaron compensar así un poquinho a maiores esas carencias que les viron naquel momento. E que ofrecemos desde Asanó? Chicos, que ofrecemos? Pois nada, axudan tanto no hospital como incluso fora, facendo que as estancias no hospital pois sexan moito máis agradables en canto o que temos na nosa situación. Nada, facemos unha labor asistencial, como di ela, temos un local así ali en Santiago, del lado do hospital, estamos nos 3 hospitais de Santiago, tanto no Chubi de Vigo, como no Chuac, como no Chus de Santiago. Temos personal de ocio e tempo libre, que se encarga das aulas hospitalarias pola tarde para ofrecer o ocio, que é super importante para todas as crianzas mentres están hospitalizadas, para que a súa vida sexa o máis similar a cando están nas casas. O ocio para eles é o máis importante, tamén os estudos, pero o ocio non hai que esquecerse. Temos atención psicolóxica, temos traballadores sociais, temos terapeuta ocupacional, e intentamos facerlle a vida un poquinho máis fácil mentres están hospitalizados e durante todo o proceso, non só donde o diagnóstico. Acompañamos vos, temos un grupo no que pertenecen estes 2 mozos de adolescentes, terapéutico. Espero que logo pasen ao grupo que temos de pulseras amarillas, que son rapaces e rapazas maiores de 18 anos supervivintes dun cáncer infantil ou xuvenil, e sobre todo facemos esa labor asistencial. Moitísimas gracias. Bueno, gracias a vos. Gracias por ese traballo que facedes, con ese apoio que facedes, como decides, ao nivel sanitario. E tamén gracias aos auténticos protagonistas, que son estes chicos e chicas estradenses que pertencen á asociación, que son un exemplo a seguir, e queremos que estas datas, ou datas do Nadal, son os nenos e as nenas, os auténticos protagonistas da ilusión que nos contaxan os máis maiores. Hai moitísima programación que onde presentábamos que fai que os máis pequenos sexan os auténticos protagonistas, e queríamos que este xa fora un exemplo a seguir. E moita da programación é solidaria, e queríamos que este primeiro momento tamén o fora. Por eso convidamos a Asanó, e na outra parte deste porche do Concello instalaron unha mesa no cal pois haberá chocolate quente gratuito para todos, pero que calquera persoa que hoxe queira vir a este acto pode facer a súa aportación e a súa chega. E a maiores, o Concello, xa que a situación meteorolóxica non nos permitiu facer un evento masivo, pois fará a súa aportación
económica para que tamén a Sanoc leve ese granciño de area de toda a vida da estrada para a xente que necesita a súa fin social que si o ten. Bueno, vamos a presentar os protagonistas que temos. Empezamos de menor a maior. Aurora, eu preguntaba a ti, cantos anos tes? A ver. 5. Bueno, ten 5 anos, é de Couso. E a que cole vas? A Manuel Miguel Paramá. Bueno, vai ao cole de Bea. Por lo tanto, vamos a dar un cariño grande aos chicos e chicas do cole de Bea. Vamos a preguntar aquí a Paula. A ver, ti xa eres unha chica grande. Cantos anos tes? 12. E a que cole vas? No, Avelina Valladares. Moi ben, bueno, pois Avelina Valladares xa está no instituto. Ademais estamos estreando nome de colexio e estamos rematando ese ano da Avelina Valladares. Suso, ti a que cole vas? Cantos anos tes? Tiño 16 e vou a todo o sábado. Bueno, moi ben, pois xa está tamén no instituto Suso, pero aquí xa é unha chica de 18, ten maioría de idade e está estudiando, non lo decir ela, xa está na universidade, moi aplicada, Matemáticas. Bueno, está estudiando matemáticas, por tanto, todos eles moi implicados e moi solidarios que queren trasladarnos pois eses valores e esa necesidade de colaborar cos demais que é o que queríamos facer con este acto de encendido. Por lo tanto, se vos parece, si queredes chamamos tamén a Alex, que o ano pasado pois foi o experto encargado de encender este iluminación de Nadal, non sei por onde anda. Alex, vente pa aquí tamén, que collemos todos, somos ben collidos. Alex, ven pa aquí. Explícanos para que sepamos e non fallemos, porque xa fallou o tempo, non podemos fallar agora para encender as luces. Como se fai isto? A ver, contanos. Cando contes a conta atrás, cando vayas a un, teñen que apretar o botón rojo. Bueno, pois quedate aquí e se vos parece, pois llémonos todos a contar a conta atrás e vamos a dicir a todos e cada un dos que están aquí que nos axuden a contar. Desde 10 hasta 0 e no 0 pulsamos o botón. Facemos así? Preparados? Veña, vamos a acercarnos aquí ao botón para que non falle nada. E vamos a la conta atrás, veña, vamos a la 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. ¡Feliz Nadal 2025! Parabéns a todos, que disfrutedes destas maravillosas datas con toda a xente e que aportemos ese grande solidaridade tan necesario durante este mes de Nadal, durante estas festas e durante todo o ano e os 365 días que van a comezar con ese 2026. Moitísimas grazas e parabéns a toda a vida da estrada.